Bos días a todos e todas. Imos dar as raíces dos seus avós e tamén hai quen simplemente leva a frase en grupos de 8 persoas. Imos alá. Rocío del Cielo Álvarez, Amanda Alemán y Adriano Álvarez. Desiré Ivonne Beguin, Adolfo Fernando Arrieta. Candelaria Marisa Sastre, María del Mar Beiras. Fernández, Fidel González Arains, Tabaré Gómez. Yesenia Losada, Eliana María Carolina Moure, Daniel Lorena Rey, Anet de Los Ángeles Pérez y Carlos Ignacio Núñez. Prieto, Delfina Sobredo, Sofía Temis Martino y Javier Eduardo Parada. Junior Rollo, Julieta. Se vive en Venezuela. Sodes parte da Galicia de futuro, imos seguir apostando de xeito decidido, insisto, pola conta que nos trae, onte que teñamos o debate de Estado de Autonomía, un debate anual que hai no Parlamento, anunciábamos un paso máis, a inauguración en breve plazo dunha nova sede da Xunta de Galicia en Argentina, para que sexa esa bandeira que lle diga, por suposto, a todos os galegos que viven en Argentina, a todos os argentinos, pero tamén a todos os galegos que están fora, que seguide sendo unha parte fundamental e que tan galego se pode ser vivindo aquí na terra como vivindo fora. Ao final todos sodes talento galego, todos sodes Galicia calidade e todos construídes a Galiza do futuro. Moitísimas gracias.